A calor non dá tregua. A alerta vermella por altas temperaturas trasládase mañá a Valdeorras. Tampouco dá respiro a seca. E xa hai empresas que teñen que buscar unha alternativa para seguir traballando. Ata 70 camións cisterna tiveron que suministrar auga á maior planta láctea de Curtis para non paralizar a produción. Retencións kilométricas en Becerreá polas obras do Ministerio na A6. Foi unha tarde para armarse de paciencia para os condutores que circulaban pola autovía en sentido Madrid. Coincidindo ca operación saída da segunda quincena de agosto, houbo quen pasou unha hora parado. Os lobos perderon un gran compañeiro, Marcos Rodríguez Pantoja, coñecido como o Neno Lobo de Serra Morena. Faleceu aos 80 anos en Ourense. Tras pasar 12 anos da súa infancia e xuventude vivindo no monte, entre animais salvaxes e unha vida chea de dificultades, encontrou a protección dun ourensán. Un dos seus últimos desexos foi que as súas cinzas quedaran en Rante, a aldea de San Cibrao das Viñas, na que atopou o cariño que non tivo de neno. Boas noites, unha xornada máis, a seca ocupa a nosa portada. Hai problemas pros veciños en moitas vilas, problemas tamén para as empresas. En Curtis, a planta láctea de Inlate tivo que activar un plan de emerxencia con camións cisterna. Son as imaxes que mellor resumen a crise. Unha procesión de ata 70 camións cisterna ao día bloquea os accesos á maior planta láctea de Curtis. Estamos ante unha situación bastante crítica. Inlate necesita auga desesperadamente para non congelar o procesado de 1 millón de litros diarios, un sobrecusto logístico para evitar un peche. No podemos tener falta de agua. Sin agua no podemos procesar la leche y es muy difícil. O problema é que esta factoría non está soa. O polígono de Teixeiro devora case 6 millóns de litros de agua ao día, unha demanda xigantesca liderada pola propia Inlate, pero compartida con outros xigantes enerxéticos, como Bioetanol Galicia e a planta de biomasa de Grinalia. Creemos que con esta solución temporaria que tenemos de traer cisternas con un gran costo económico es viable, mientras que el resto de las industrias estén limitadas en su consumo y que no consuman más de lo que vierten. Si no, esto se acaba para todos. A empresa pode ter a garantía de que estamos actuando con responsabilidade, vamos a actuar con responsabilidade. Diante deste escenario, a paciencia institucional esgotouse. E aquel que non se ateña ao ditado no bando, tirón de orellas e medidas. O Concello de Curtis exixe responsabilidade inmediata e ameaza con mandura. Aplicará restriccións severas se as industrias non moderan os seus contadores. Non podemos tolerar un mal uso da agua nin os malos comportamentos. Aí vamos a ser tremendamente rigurosos e estritos. A orixe deste labirinto está xusto aquí, nun río Mandeo baixo mínimos pola falta de choivas. Mentres a auga non volva aos niveis normais, o motor lácteo da zona seguirá dependendo deste acueduto sobre rodas. E o tempo non axuda. 35 concellos da montaña de Ourense e tamén do interior de Pontevedra están en alerta vermella por risco para a saúde pola calor. O epicentro dese episodio abafante está na comarca de Valdeorras, Xavier. Sí, este novo episodio de altas temperaturas afecta sobre todo o interior e o sur da comunidade con termómetros disparados. Hai que ter en conta que o mércores notaremos certo alivio cunha baixada gradual das temperaturas, pero mañá van ser igualmente altas. Vai haber que manter as alertas por risco para a saúde. Así, o Valdeorras vai ser o lugar onde vais ter que manter tamén esta alerta vermella, onde vai ser o peor, polo que Sanidade recomenda non practicar deporte federado entre a 1 e as 5 da tarde, haber alerta laranxa na zona do Miño, o seu paso por Ourense, tamén no interior e na montaña de Pontevedra e tamén nas Rías Baixas, haber alerta amarela, neste caso no sureste da Coruña, e tamén na zona do Miño o seu paso por Pontevedra. Así que ante todo isto hai que tomar precaucións e sobre todo nos grupos de risco maiores, os maiores de 65, os menores de 4 anos e tamén aquelas persoas que teñan patoloxías. Gracias, Xavier. Unha calor que complica a extinción dos incendios forestais. Desde Galicia, as olladas están postas na fronteira ourensá con Zamora, ante o temor de que poida cruzar o lume de Ermisende, que se iniciou o sábado e que traspasou a fronteira con Portugal. As últimas actualizacións apuntan a que a situación mellora e esta tarde conseguiuse perimetrar todo o incendio. En territorio portugués, o lume xa quedou extinguido.
E aquí na comunidade os medios seguen traballando no incendio de Lousame, na provincia da Coruña, que segue activo, aínda que está controlado tras queimar unhas 30 hectáreas. Esta tarde deuse por extinguido o lume de Ríos, que lle afectou as parroquias de Fumaces e de Trepa. Antes mesmo de que os incendios se dean por extinguidos, actívanse as investigacións para tratar de aclarar as causas e de detectar os incendiarios. Nalgúns casos, esas pescudas mestúranse con sospeitas veciñais que non se acaban de confirmar. É o que ocorre no concello ourensán dos Ríos, segundo denuncia a súa alcaldesa. Estes lumes que hai por esta zona normalmente sempre son causados por a mesma persoa, sabemos quen é, pero é imposible demostralo. E os veciños están fartos dos incendios forestais de cada verán. Esperemos que non volva a reproducirse este tema. Se o mete que era o pueblo, os diría o pueblo. Pero hai un problema. Se non se pilla directamente é casi imposible demostralo. E esa é a clave, colle os incendiarios na Allada. Ocorreu este mesmo verán en Ordes. Tras varios incendios no núcleo de Cestaños, a Garda Civil comezou a vixilar a zona e acabaron por deter un veciño no momento en que prendía varios focos. Comisáronlle un recipiente con combustible e un chisqueiro. Outras veces, as autoridades collen os incendiarios tras longas investigacións. Recabar as probas indiciarias suficientes para identificar os autores de provocar os incendios, poñer no conocemento de xuíces e fiscales, conxunto con forzos e corpos de seguridade, pois elaborar atestados máis sólidos, máis contundentes, para que o xuízo na instrucción teña suficientes pruebas para establecer o auto que leve a esa persoa, presunta autora dos incendios, a xuicio. Explicaba a Unidade de Investigación de Incendios na vaga de lumes do ano pasado. A ese punto chégase tras un proceso complexo e que desenvolven ao longo de meses, pero que adoita comezar mesmo antes da extinción. O lume, ao pasar por combustibles vegetais, deixan señales, deixan marcas. Nos facemos a lectura destas señales. Outro aspecto chave na loita contra o lume, a vixilancia para tratar de atallar as lapas canto antes de que se propaguen. Este verán Galicia conta con máis medios de vixilancia, como drons ou máis cámaras nos montes. E dos que vixían os montes, os que fan o mesmo na nosa costa. Só a semana pasada incautáronse no mar máis de 260 kilos de marisco e peixe e máis de 600 aparellos de pesca ilegal. Acompañamos o Servizo de Gardacostas na súa loita contra o furtivismo. Venres previo a festivo, rastexo da ría palmo a palmo do que se ve e o máis importante do que non está á vista. O fin de semana ou fora do descanso semanal é cando vimos a comprobar se alguén as deixou sin as bollas regulamentarias para pescar durante a fin de semana. Podemos atopar bastantes nasas de polvo caladas de forma ilegal. O fondo da ría da Arousa, unha das máis ricas de Galicia, un sementeiro de nasas ilegais. Gardacostas localiza máis dun 100 nunha soa tarde. Ahora estamos coa raposa, o modelo leva dos ganchos e vai como arando ao fondo. Soen deixar aparellos calados ou cazas caladas sin bollas, sin identificar, sin nada. Entón, para iso utilizamos as raposas. É unha das prácticas máis estendidas da pesca ilegal, un furtivismo que practican os malos profesionais do mar. Hai barcos que deixan caladas as redes no mar, nos atopamos con produtos que non dan a talla ou están en veda. Entonces eso é perxudicial para os profesionales que cumplen. En fronte do Grove paran un barco que volve do polvo, unha das especies máis castigadas. Vamos a pesar este. E os pecinos están todos no kilo, en teoría. Salvo algún exemplar que rozou legal, leva todo en orde. Son os principais beneficiados do cumprimento da norma. Medidas, cotas, pesca fora de horarios e marisqueo a pesa en permiso. Horas antes sorprenderan uns furtivos na Pobra, eses dos que non se amedrentan, dos que se enfrontan. Xente marxinal que non respetan tamaños e, por suposto, cupos porque non están autorizados para a extracción. Unha lacra que se conta en cifras. O ano pasado incautáronse preto de 30.000 kilos de marisco e peixe ilegal que no mercado negro pode supor uns 300.000 euros. As bandeiras de alerta por carabelas portuguesas ondearon este luns na praia da Frouxeira, en Valdoviño. Nas últimas horas retiraron máis exemplares despois dos que xa se recolleran a fin de semana. Compre extremar a alerta, lembren que a picadura é moi dolorosa e hai que recibir axiña atención médica.
Centos de coches e camións víronse afectados hoxe polas retencións que deixan as obras da A6 á altura de Becerreá. Os traballos que coinciden ca operación saída deixaron ringleiras de ata 6 kilómetros. As obras de mellora no firme da autovía A6 coinciden ca operación saída da segunda quincena do mes de agosto, o que deixou así ringleiras de ata 6 km á altura de Becerreá, onde os camións mestúranse cos coches nun único carril que chega ata o núcleo urbano, entre os que o peor o levan os traballadores. Normalmente cuando no hay esto, una ruta pues se acaba en 1 hora exagerando, pero ahora te toma 2 hasta 3. A situación empeora por mor da operación saída, pero o certo é que as queixas levan xa tempo enriba da mesa. É moi difícil para cruzar, e a xente maior que ven por aquí para cruzar dun lado a outro da calle, pues está complicado. Todos los días es lo mismo. Estamos constantemente peleando con este tipo de tráfico porque, imagínate, nosotros que somos de una empresa que repartimos paquetería, se nos hace más complicado entregar los paquetes porque, como verás, estoy correteando de un lado para otro. E iso sí, a parte positiva foi o aumento no consumo dos comercios. Desde que pechou a autovía sí que é verdad que temos máis xente. Bueno, porque non teñen onde aparcar e veñen aquí tomar os cafés, porque como non hai onde aparcar, pois xa... Por sorte, as obras, que levan en execución dende o pasado mes de febreiro, atópanse xa na fase final, polo que o desvío pola Nacional Sexta ten os días contados. Onde xa se pode circular con normalidade en a autovía AG53. 2 guindastres retiraron, como ven, os restos do autobús que onte se incendiaba á altura de San Cristobo de Cea. Foi unha operación delicada para evitar que partise a estrutura do autocar. No vehículo viaxaban 63 pasaxeiros con destino Valladolid. Por sorte, non houbo que lamentar vítimas. Outro accidente, este que ven dun camión deixouse en luz a veciños de Lousame e Noia. Os feitos ocorreron esta tarde na ponte de San Francisco cando un operario trataba de introducir unhas máquinas no camión cun guindastre. A carga desestabilizouse e tanto a maquinaria como o propio camión acabaron emborcando. Levaron por diante un cable de alta tensión, o que provocou un pequeno incendio e o corte da suministración eléctrica. A veciñanza do barrio da Milagrosa de Lugo nunca vira unha mudanza como esta. Desde unha terceira altura, sen ascensor, varios homes decidiron que o camiño máis rápido era tirar literalmente a casa pola ventá e por aí guindaron o mobiliario da vivenda. Un perigo para transeúntes e para traballadores. Xa están identificados. Ao mediodía do sábado festivo, a veciñanza da Rúa Pintor Villamil do barrio lugués da Milagrosa sentiu golpes fortes no exterior. Ao ir ver o que pasaba, atoparon trastos e mobles que varias persoas estaban a guindar pola ventá desde o segundo andar dun edificio sen ascensor e sen colocar sistema ningún de protección para transeúntes ou os propios operarios. O segundo piso, ou sea, unha terceira altura, pois tirando muebles, tirando banquetas, tirando colchós, tirando de todo. Una cosa loca, yo nunca la he visto así y me he dedicado a las reformas durante muchos años. Y... Vamos a llamarle salvajadas. ¿Sí? Es una actitud peligrosa, porque puede pasar gente. Que nos sepamos, pois non houbo ninguna incidencia de gravidade nin lesións, non? Ante as queixas veciñais, a policía local procedeu a identificar os traballadores e constatou que era unha mudanza. Uns din que despregaron colchóns para amortiguar a caída dos mobles. As imaxes dos veciños non o mostran. Nesta fotografía só se ven os mobles amoreados na beira rúa. Como estaba ocupada a acera, todo o mundo tiña que salir para a calzada. Estiveron moi atentos a que non pasara absolutamente naide, tamén as patrullas policiais. Os residentes ainda se preguntan se a típica mudanza tiña os permisos correspondentes. Piden máis presenza policial nas súas rúas. Máis asuntos deste luns. Galicia confirma 3 casos de xarampón, todos relacionados. O caso inicial, detectado no mes de xullo, correspondía a un home de 40 anos que se contaxiou nunha viaxe fora de Galicia. Os outros 2 casos son contactos estreitos del. As autoridades sanitarias apuntan que o risco de contaxio para a poboación é moi baixo. Sanidade lembra que a vacina é a mellor prevención. Brutal caso de agresión a unha menor en Culleredo. As imaxes son moi duras. ¡Bien! ¡Merecido! ¡Gracias! ¡Y cuando te pongas a llorar te voy a meter otra! ¿Lo entendiste? Unha rapaza de 14 anos é golpeada, ameazada e humillada por outra menor, como ven, ante a mirada dun grupo de cómplices que non só permiten os feitos, senón que ademais os gravan co móvil. As imaxes coñecéronse agora, aínda que a agresión produciuse hai case 3 meses. O caso está en mans da Xustiza. Patricia Vilar.
Sí, segundo confirmou a Garda Civil, esa agresión que recolle o vídeo que estes días comezou a circular polas redes sociales, tivo lugar a finais do mes de maio no Burgo, en Culleredo. Confirman tamén dende a Garda Civil que o día dos feitos personáronse no lugar varias patrullas da Policía Local e tamén da Garda Civil e que identificaron a todas as persoas, tanto as participantes na agresión como as testemuñas que había na zona. Tamén puideron confirmar que tanto a agredida como a agresora eran menores de idade. Puxeron en marcha unha investigación e unha vez concluída remitiron o caso á Fiscalía de Menores, polo que xa o está a investigar a Xustiza. No vídeo pódese ver perfectamente como unha rapaza agrede, humilla e insulta a outra, dalle golpes na cabeza e ata cun xeonllo na cara, mentras unha terceira persoa grava esta agresión. Grazas, Patricia. Un presunto axuste de contas entre dúas familias deixa 3 mortos e 2 feridos en Isla Cristina. 3 das vítimas son familiares dun home que cumpre condena polo asasinato do integrante dun clan rival. A policía tomou o barrio para evitar máis incidentes. O pánico desatouse neste popular barrio do Rocío da localidade onubense de Isla Cristina cando 2 homes irromperon disparando desde unha motocicleta. No lugar falecía unha muller de 62 anos e a súa filla de 39, embarazada de 8 meses. El bebé ha fallecido, al igual que la madre y que la madre de esta señora también. Terceira vítima mortal é un menor de 16 anos. No tiene nada que ver con la familia, no sabemos si tiene o no tiene que ver con el hecho puntual. O ferido máis grave, un mozo de 18 anos e fillo e neto das vítimas mortais. Outro home que estaba na zona foi alcanzado por unha bala perdida. Tras o tiroteo, os autores fuxiron do lugar e queimaron a motocicleta nun campín próximo. Todo apunta desde estas primeras investigaciones a que pudiera tratarse de un ajuste de cuenta entre distintos clanes. As vítimas foran vivir a Isla Cristina tras a detención do seu irmán e fillo polo asasinato hai 2 anos en Huelva dun integrante dun clan rival. Desde que viven aquí xa houbo outros 2 tiroteos que poderían ter relación coa vinganza entre as dúas familias, as que os investigadores vinculan co tráfico de drogas. A policía blindou o barrio en que se produciu o tiroteo para evitar altercados. Novidades no caso de Daniel Sancho. O fillo do actor Rodolfo Sancho está condenado a cadena perpetua por matar e despezar a Edwin Arrieta, pero recorreu a sentenza. Pois ben, o Tribunal de Tailandia xa ten resposta a ese recurso. Agora ten que fixar unha data para facela pública. Será entón cando saibamos se Daniel Sancho segue condenado a cadea perpetua ou se lle rebaixan a pena tal e como pide a súa defensa. Esta rebaixa sería fundamental para que puidera pedir o indulto ou cumprir a súa condena en España. 15 días despois da entrada masiva en Ceuta, o Goberno vai habilitar 1.500 prazas para acoller temporalmente os migrantes que continúan na cidade autónoma. O anuncio chega ao mesmo tempo que a advertencia do presidente ceutí que ameaza con acudir ao Poder Xudicial para denunciar, di, a pasividade do Executivo ante a crise migratoria. O presidente de Ceuta endurece o seu discurso contra o Goberno central. Instao a resolver a crise migratoria no prazo de 30 días. Do contrario, Juan Vivas ameaza con denunciar a falta de medios ante outras instancias. Tenemos la obligación de hacerlo. A las Cortes Generales, al Poder Judicial. El Gobierno cuenta con medios y capacidades suficientes para, si se quiere, poder lograr el objetivo de que Ceuta vuelva a la normalidad en un plazo no superior a 30 días. En pleno choque institucional, a ministra de Migracións viaxou a Ceuta para pechar a creación de 4 espazos para acoller temporalmente os migrantes que permanecen na cidade. 3 propiedade do Goberno e un cedido polo Goberno ceutí. En total, 1.500 prazas de acollida humanitaria. Estamos dando una respuesta cumpliendo estrictamente el marco de la legalidad vigente y, por supuesto, como ven, mi presencia hoy aquí con el anuncio que les he realizado, por supuesto, también con ese compromiso con la atención humanitaria. Entre tanto, un grupo de máis dun 100 de migrantes acampados desde hai 18 días na praia do Trampolín iniciaron unha folga de fame para reclamar axuda e asilo político en España.
Aragón decretou xornada de loito oficial pola morte dun militar da UME durante a extinción do incendio forestal de Las Peñas de Riglos, en Huesca, que continúa activo. A Unión Europea mobilizou este luns 104 bombeiros e 36 vehículos desde Francia para axudar a combater este lume que arrasou ata agora 17.000 hectáreas. Con todo, a situación mellorou e o incendio está en fase de estabilización, polo que xa se anunciou que as preto de 1.000 persoas que foran evacuadas das súas casas empezarán a regresar mañá. O outro gran incendio activo, o de Niebla, en Huelva, está estabilizado tras calcinar 38.000 hectáreas. Estamos agora en Liechtenstein, un pequeno principado dos Alpes que decidiu poñer fin á lei sálica. 4 séculos despois, unha muller poderá acceder ao trono. É a última monarquía europea en abolir esta norma. O anuncio fixo o príncipe herdeiro Alois coincidindo co Día Nacional do país. 5.000 millóns de pesos colombianos, ou o que é o mesmo, preto d'1.400.000 euros. É a achega solidaria que o Grupo Inditex realizou á Cruz Vermella colombiana para axudar os afectados polo terremoto do 10 de agosto nese país. A axuda permitirá reforzar a aposta sanitaria de emerxencia e contribuir a garantir a continuidade dos servizos de saúde nesas zonas afectadas. Tamén servirá para o despregue de persoal especializado, de asistencia móvil e apoio psicosocial. Faleceu en Ourense Marcos Rodríguez, coñecido en toda España como o Neno Lobo de Serra Morena. Foi o primeiro caso documentado dun humano criado por animais salvaxes. Nunca esqueceu a súa nai loba, pero morreu reconciliado cos seres humanos que marcaron a súa vida de miseria e de abusos. Dominaba a linguaxe da manda. Unha loba adoptouno cando con só 7 anos quedou abandonado en Serra Morena ao desaparecer o cabreiro que axudaba. Yo me di vuelta, se quedó mirándome, yo a ella allí arrinconada contra la roca, llorando. Fue a la red, cortó un trozo de carne y me lo puso allí al lado. Me lamió toda la sangre, se rozó contra mí, así, entonces yo la cogí del cuello y empecé a besarla. Y me dio lo que yo necesitaba, un pouco de cariño, ¿no? Conviviu 11 anos cos animais do monte, unha historia plasmada na película Entre Lobos. Cando rescataron xa mozo non sabía nin falar, nin relacionarse cos humanos, nin andar ergueito. O primeiro que fixo a Garda Civil foi levalo ao barbeiro. Y piensa afilar la navaja. Y yo me quedo mirando, le digo adiós. Y yo tenía un cuchillo para matar, nada más. Y entonces yo dije, Eso tiene que matar, ¿sabes? Digo, no. Que tú estás equivocado. Desde lo alto así ya me tiro a él, yo cojo así por la espalda, pienso a pegarle bolsa en la ropa. A vida de abusos e miserias que o levou a ser maltratado e abandonado de neno non mellorou no se reencontro coa sociedade. Me han hecho tantas, me han engañado tantas veces, yo estoy más quemado que un gato del agua caliente, no, en serio, sí, pero la verdad que yo antes decía que todo el mundo, todas las personas humanas eran malos, ahora me doy cuenta que todo el mundo no es malo, pasa igual que los animales también, hay malos y bueno. Chegou a Ourense da man dunha desas boas persoas e logo atopou outras. Aquí reconciliouse co ser humano e aquí pasou os seus últimos anos de vida, axudando a difundir o amor pola natureza e a diversidade. Marcos, o Neno Lobo de Serra Morena, nunca esqueceu a súa nai loba. Música de intriga para a nosa última historia de hoxe. Estamos en Sicilia, no último gran roubo de arte. Mentres toda a localidade de Mesina asistía a unha procesión durante a festa do 15 de agosto, os ladróns entraron no Museo Regional e levaron obras do mestre renacentista Antonello da Mesina dun valor incalculable. Un pequeno cadro dun Cristo, outro de dobre cara ca Virxe e o Neno, e tamén 3 paneis que forman parte dun retablo, a única obra que nunca antes saíra da cidade natal do autor. Os investigadores creen que o roubo foi un encargo. Veremos. Feliz fin de semana. Feliz noite, vémonos mañá. On days like these, when skies are blue and fields are green,